Os castrexos do Narla dan a benvida á súa aldea os seus amigos de Tierra Quemada tras un largo percorrido dende terras numantinas. Cuando hemos empezado a subir la loma para llegar al sitio ha sido muy bonito, ¿eh? A la gente le ha gustado el recibimiento y ha sido muy especial. Venimos unas 20 personas, 25 personas exactamente, y venimos pues a acompañar a nuestros amigos de Castronela, de Friol, que ya los conocimos, nos llevamos conociendo varios años en Ar de Lucus, y la verdad es que son gente entrañable, que bueno, pues hemos hecho una relación bastante especial con ellos y nos comentaron que iban a poner en marcha este nuevo proyecto y tal, pues y que si, entonces no dudamos en prestarles nuestro apoyo. A Castronela, canda o resto de asociacións, acolleunos con apertas e música no seu asentamento. Intentamos representar pois un poquinho todo, pois as casas dos que serían os jefes do clan, da clase máis obreira, temos os animales, pois o que sería un pouco un castro máis ou menos completo. Así deu comezo a primeira festa castrexo romana de Friol, Friulio. Espectacular, isto a vista está, isto é algo que conseguiron estes membros da Asociación de Castronela xunto con outras asociacións daqui do municipio, é algo a destacar, a súa labor que están desempeñando e están desarrollando por estas tipo de actividades culturales, que é un éxito xa o inicio desta edición. A Festa de Recreación Histórica xurdiu para acompañar a celebración da 25 edición da Feira do Queixo e Pan de Ousá. Un Friulio que a Deputación de Lugo quere apoiar e a través da Fundación TI quere difundir a todos os recunchos do mundo para que todos poidan vir a coñecer Friol e a coñecer a súa historia. Aparte, en eso, en convivencia coa Feira do Queixo, esa feira que exalta os dous grandes produtos gastronómicos Estrela de Friol e que tamén é unha boa ocasión para levarse un petisco de sabor desta terra. O Friulio, cada un chegou co seu afán, uns con espírito máis bélico ca outros. Viñamos 18 personas, creo que somos, a organización é moi fácil, a nos van nos soltar desde aquí arriba e temos que matarnos, nada máis. Nos vimos a sacrificarnos polo povo. É o que temos que facer, sacrificarnos polos castrexos. Un inicio espectacular, o sea, están marcando mucho y bueno, que esto se prepara una buena hoy aquí, entonces hay que estar preparados y hay que animarse a estas cosas. Siempre hemos colaborado con nuestros hermanos asturianos del otro lado, los cismontanos y transmontanos juntos, y así conocimos a los valerosos y valientes galaicos, y hoy estamos aquí como clan invitado y celebrando y disfrutando del evento. A unha distancia prudente, na outra beira do río, as tropas romanas facían o seu adestramento militar. E vimos con moita enerxía das terras de Lucus Augusti e esperamos que todo nos vaya ben nesta batalla decisiva para tomar o Friulio. Pero nin a escaramuza previa, nin no asedio ao castro, na batalla decisiva, o exército romano saiu ben parado. A localización e diferentes escenarios do festexo contribuiu ao seu éxito. He visto bastantes actos de reconstrucción y de recreación histórica por toda España y lo fundamental es el paraje, es un paraje extraordinario, además que da este aspecto de fraga de alrededor de un río y ha quedado muy interesante esta recreación que ha habido del ataque de un grupo castrexo, de un grupo celta contra las legiones romanas. Non todo foi loita. Os xogos populares e os castrexos animaron unha xornada de choiva. É o xogo dos zancos. En que consiste? En ponerse aquí de pé e andar. No Friulio tamén houbo tempo para o coñecemento da escritura e da moeda. El que voy a utilizar es una moneda que se utilizó para celebrar el 10º aniversario de la muralla como patrimonio de la humanidad, que representa la planta de Lugo con el Cardus y el decumanus. Estamos sorprendidísimos da acollida que tuvo este evento, esta festa organizada por nós, porque, bueno, de Lugo pois casi non faltou ninguna das asociacións que hai de recreación histórica, e encima pois temos a suerte de que nos acompañe tamén unha de León e os amigos de Tierra Quemada de Soria, que, bueno, iso é un espectáculo. Os rituais chegaron coa caída da noite. No campamento castrexo, os de Tierra Quemada representaron un enterro celtíbero. Xa na xornada do domingo, o Friulio levou a Feira do Queixo e o pan a réplica dunha panadería romana, na que amasaron pan de Pompeia. Ese típico pan romano lo conocemos porque los vestigios más importantes están en Pompeya, quedaron totalmente carbonizados y quedaron con esta forma. Es un pan de 8 pétalos y tenía la crista, que era la corteza, y la mollis, que era la miga.
Namentres, moi preto, nunha palloza, Carmen Corredoira remexía o queixo fresco. Como fixen sempre, desde que tiña 15 anos e agora teño 87. Agora estou no remexendo e agora boto pa a cunca. E despois, se eu quero comer fresco, deixo así co sal do leite, e senón, se eu quero curar, botolle un pouquiño máis. Deste xeito, na súa primeira edición, Friulio conxugou pasado e presente.